O que debería facer o señor Lores é preguntarlle ao Comité de Empresa de Ence ou os milleiros de familias que viven de Ence en toda a comarca de Pontevedra e escoitar a súa opinión. Porque estamos seguros que non entenderían que se reprobe desa forma a quen ten feito, ten conseguido garantir a continuidade dos seus postos de traballo. A verdade é que compre lembrarlle o señor Lores que a quen reprobaron os pontevedreses nas selección xerais do pasado 20 de decembro foi precisamente o bloque nacionalista galego do señor Lores convertindo na quinta forza política da cidade por detrás do Partido Popular, por detrás do Partido Socialista, por detrás de En Marea e por detrás de Ciudadanos. Eu teño que decirlle, recordarlle ao señor Lores que Mariano Rajoy obtivo en Pontevedra cinco veces máis votos que o bloque nacionalista galego do señor, Bores, do señor Lores. En consecuencia, A cidade de Pontevedra, a quen declarou persoa non grata o pasado 20 de decembro, foi o Bloque Nacionalista Galego, e parece ser que o único que aínda non se enterou foi o Bloque Nacionalista Galego nesa cidade.